Estar hoxe aquí formando parte deste maravilloso evento no que os nosos novos creadores van sorprendernos con historias únicas, mensaxes inspiradoras e emocións en fin, plasmadas nos seus traballos audiovisuais. A través da maxia do cine, a música e a creatividade, estes talentosos rapaces e rapazas deron vida ás súas ideas e visións, mostrándonos o seu mundo interior dunha forma innovadora e cautivadora. Quero felicitar a cada un dos participantes polo seu traballo, a súa dedicación e a valentía amosada ao compartir as súas creacións con todos nós. Quisera tamén ter un especial agradecemento aos pais, ás nais e a todas as familias que apoiaron desde o primeiro momento o proxecto.